e converter o futuro nun presente perpetuo. Exprimir entre os dedos a vontade de estar vivo, arreñarme da vida para exhalar o seu poder e controlar coas miñas mans a existencia e retorcela para romper a macacho e volver a crear. Exudar por cada poro sangue que nunca more, agotar o infinito de quen non ten un mañán e converterme nos medos que me quitaban os ollos, collendo o mundo de xeollos, engaznando as súas lembranzas, abrincando a vida, mientras yo vivo a mirar. Cando marchan, non se vai, anda sempre preto. Cando un cree que está salvo, él non deixa de lembrarse que non é así. Cando marcha non se vai, anda sempre preto. Cando un cree que está salvo, él non deixa de lembrarse que non é así. Cando marcha non se vai, anda sempre preto. Cando un cree que está salvo, él non deixa de lembrarse que non é así. Cando marcha non se vai. Non sei por qué, pero deu unha sensación de que a miña pequena ia abrir os ollos e mirarme. Estás seguro de que isto é verdade? O arquitecto das sombras vixió o mundo inteiro desde o lugar onde habita totalmente só. As paredes da súa casa están feitas de brete, a través delas unha e outra vez cruzan as sombras de todo aquilo que un día foi. Este círculo de sombras, sempre distinto e sempre igual, representa a procesión do pasado morto. Mais aló dos dominios do arquitecto non hai nada. Ni luz, ni oscuridade, ni tristeza, ni ledicia. É unha acción tan improbable como o feito de camiñar sobre as augas ou acariñar unha sombra. Simón, fálame das túas sombras. Poderás pensar que perdín a cabeza, pero o mundo semella derrubarse ao meu redor dende a perda de Lucía. Pensábamos casar en outono, pero ela enfermou e eu non fun quen de curala. Lucía adoraba o outono. Cultura todos os días.